Hoxe, 6 de decembro, fan os mariñeiros galegos do Cerco 46 días de acampaña de acampada en San Caetano. É increíble que o goberno español e o galego continúen sen dar respostas, pero hai uns días tiven oportunidade de ver cal é o plan que teñen previsto de acuicultura por toda a zona, o cual implica unha desfeita total do marisqueo e da pesca tradicional Galicia. Todo o sector pesqueiro galego está en perigo. Por eso, as mulleres galegas, as mulleres da costa, decidiron dar un paso máis adiante e o día 11 de decembro estarán aquí defendendo os seus homes, solidarizándose cos seus homes, pero tamén defendendo o pan dos seus fillos e o noso futuro. Por lo tanto, eu vou estar aquí con elas, vou gravar as súas historias e estaremos participando e compartindo todo isto en pequenos mensaxes no Facebook. Por lo tanto, pido vos a todos e a todas que mandedes mensaxes de apoio dende as 11, dende o día 11 ás 9 da noite vía Facebook e vía Twitter Mulleres Galegas Cerco, co hashtag Mulleres Galegas Cerco. Ali estarei informando, recibindo as vosas mensaxes de solidaridade.